Por iniciativa do Club Deportivo Estradense, seguimos cas mesas coloquio, onde nos juntamos xogadores de distintas épocas, polo menos para que nos den algunha opinión, para estar xuntos e polo menos para vernos, porque fai moitos non nos podemos ver. Este é un acto máis dos que vai a celebrar o Estradense durante este centenario. Sin máis preámbulo, gustaríame presentar a todos os que están na mesa, dicindo algunha semblanza sobre eles, porque seguramente nos van a ver xente xoven, entonces como hai xogadores de épocas moi de antes, pois non nos conocerán, por exemplo, a Manuti, porque é dos de máis cedo, pero o Miro Urbano ou a Leví, pois xa non nos conoce. Entonces, pois empezo por Leví, dicindo que foi un xogador dos que veu do Compostela ao Estradense nos anos 90. Podía decir que foi un xogador moi importante para este equipo. Eu diría que Leví sería unha persona dentro do campo de fútbol inteligente. E digo porque en cada momento sabía o que tiña que facer. Eso é moi difícil un xogador de fútbol. Tiña unha visión de xogo boa, tanto xogaba defensivamente como aparecía en ataque para darle un balón ben dado a un delantero, ordenaba, mandaba, o sea, tiña todas esas actitudes. Eu quedaríame con a inteligencia de Leví. De Boni, pois era o noso capitán, donde viveu uns momentos moi felices, seguramente máis felices da súa vida. Era un lateral que marcaba ben, era difícil escaparse del, pero destacaría de Boni que para min foi un rapaz que donde tiñan que tomar os demais, tanto os maiores como os menos pequenos, porque sempre foi un chaval bon. De Rico, pois non o teño moi difícil. Viña dos juveniles cando conocín, non che conocín antes. Podía decir de todo, gran presencia, peleaba de cabeza, velocidade con balón. Entonces vou a definir a Rico como un xogador moi completo. De Manuti, pois só vin xogar últimamente no Estradense. Creo que foi con Mariano de entrenador, non sei se vin xogar antes. Quedei así un poquinho asombrado, que parecías un poquinho xogador máis de baloncesto que de fútbol, así pola forma de maniobrar, pero logo deime conta de que bueno, acertaches co fútbol, a pesar de ser tan alto. Asombroume un pouco de ti esa, non só a altura, sino esa zancada que tiñas. Entonces, mentras tiras unha zancada, ou tú tiñas que dar 2 ou 3, entonces aí está a tua ventaxa. Quedaríame con eso, pero tamén con cousas de Leví, que coincides con el, que tiñas moi boa visión de xogo. Chamaríate pelotero, porque che gusta moita pelota, pero non garrala, sino que collela e dala. É algo maravilloso no fútbol de hoxe, non? Que teñas na mente recibir o balón e de repente ter 2 ou 3 objetivos xa preparados para dar, non? Quedaríame sobre todo con eso, pelotero, vale? Como Urbano, pois é o que máis sei, claro. Estuvo comigo xogando, coincidimos nos anos 70 no Estradense, ele veu un ano antes que min. Diría, sobre todo, de que era un carrilero dereito moi bo, tiña no pé dereito unha man, sei positivamente, e ainda lle pegará, pero centraba balón parado moi ben, e tamén en movimiento, e podo dicir que marquei moitos goles á conta dele. E dito isto, podemos pasar a facer esta pregunta, que é un poquinho para todos, a ver que conseguimos sacar en limpios, que é o fútbol si é tan difícil, non? Si queredes, dovos un dato así de sencillo, dicir que en España hai 1.300.000
licencias futbolísticas de chaval. de federados, pero pensar que hai un 0,2 que chegan a profesionales, é dicir, un 99,8 de chavales federados non chegan a profesionales. Ese é un dato. E outro tamén me quedaría con unha frase, e termino, xa non quero seguir máis, é unha frase de Johan Cruyff que sempre me quedou grabada, que decía que el fútbol es simple, pero lo más difícil del fútbol es jugar simple. Eu quedome aí. Ahora, o que queira abre a sesión ou dou a palabra, como queira. O empezamos por máis vello, ou empezamos por máis xove. É o máis pelotero e máis... Bueno, si o de Johan Cruyff non hai dúbida. Xa pouco hai que decir. Si o de él... Bueno, creo que é un deporte complejo. Creo que pode ser fácil practicalo, pero moi complejo. E creo que se vemos os parámetros que envolven ou están ao redor do xogo, é dicir, é un deporte de moitos practicantes de cada equipo. E esas mentalidades xa é complejo. O espacio é compartido de forma simultánea. É un deporte de contacto. É un deporte de colaboración e oposición en todo momento. Creo que todo eso eu creo que fai que sea un deporte complejo. Esa é a miña opinión. Sí, sí. Sí, sí, es. Temos outras opinións. Temos prácticamente as mismas, pero o que sí é tens que ter unhas habilidades, tens que, pois, cousas que despois vas perfeccionando, non? Pero, pois, o toque, o rozamiento, despois xa nos metemos en forza, en físico, igual físicamente non é tan destacado como outro, pero non é bom. Eso pasa en moi poucos deportes. Hai que ser inteligente, é un deporte que tampouco hai tantos cambios, non é como o baloncesto, o balonmán, que al final pode haber especificaciones en determinadas posicións. O fútbol al final só hai, bueno, ahora xa hai 5 cambios, pero a xente ten que mezclar moi ben, as plantillas son moi amplias, tens que saber os roles, hai épocas da tua vida que xogas, hai outras épocas en que non xogas, e eso suma en todo. Ao final tens que pasar por diferentes etapas. É unha vivencia máis. Pois hai non ten, por exemplo, no baloncesto pides un tempo morto, hai partes de minutos, isto non ten pausa ningún, metes un gol no minuto 1, tens que variar, van a hacer os entrenadores, non, pero tens que variar xa todo o que preparaxe no vestuario, se capta, o sea que... Sí, pero a preparación do campo depende moito dos xogadores tamén, da actitude dos xogadores. Se hai un compromiso real de equipo, aí tens moito ganado. O problema é que cando cada xogador tira para un lado, non hai respeto para as ideas dos entrenadores, un pouco de compromiso. Tens que ter un compromiso, se non pasa, por moi bo que seas, se non te metes no grupo, olvídate. Ti sabes que houve uns xogadores aquí na mesma na estrada que tal, e pasaban olímpicamente de todo, a niveis de compromiso de entrenamiento, respeto dos compañeiros. Eso é fundamental, Eso é fundamental, tío. Creo que eso acompaña a casi todos os deportes, non? Solicitamos compromiso, solicitamos moitas cousas. Pero o que eu creo que matices do fútbol un pouco que decía Man, e eu me gustaría añadir que os tanteadores son correctos. É dicir, un gol pode definir o éxito. En outros deportes tens moitas máis opcións de facer 30 puntos, 40, balonmano, moitos goles. Quero dicir que con todo o que fomos falando aquí, eu calificaría un deporte sobre todo complejo. Sí, moi difícil. E que relacionado con eso, chegado a certos niveis, a terceira división, a segunda ref, a primeira ref, que están aí no paso de chegar a ser profesionales, son cegos. E que ao final tens que xuntar a 20, 21, 22 xogadores, son os egos que eles teñen, eso é complexo. Son moitos, claro. Porque non é só a habilidade, todo o que estamos a falar, porque xa o que xoga 90 minutos te metes nos egos de quen tira a falta, quen tira un penalti, quen... Eso, o fútbol ao fin e ao cabo, para min é máis complexo nese aspecto que o balonmano, co fútbol sala, co baloncesto, deportes colectivos, que ao final tamén xogan
nunha mesma pista, mismos balóns, que ahora, eso da verdade que no fútbol se está igualando. Ahora os campos son prácticamente todos idénticos, as medidas... Pero non son as condicións atmosféricas, non son... Hai que dar co pé. Aí está. Hai que dar co pé. Hai que xogar co pé, que non hai caimán, Non cabe duda, das que teñen unhas cualidades técnicas, un xogador de hora, cualidades técnicas, coordinación... ten que ter disciplina, ten que ser tácticamente bo, ten que ser moitas cousas, non é como antes, bueno, eu era bo centrando balóns aquí, se non facía outras cousas era un... non vale para nada. Que decía Manuti, non? Que había un factor que eu creo que era importantísimo e era as superficies onde xogabas. Hoxe casi todas están uniformadas en cuanto que son todas moi similares. Antes era un condicionante para moitos practicantes, que un campo embarrado a tope, recordo que lá nos que Nós vivíamos, personalmente condicionaba moitos futbolistas sobre a práctica, non? Hoxe mismo aquí nas Por a Valloca, Solado na grada, que non pegaba o sol, era embarrado, Xogábamos en campo de terra en todos os lados, temos en Riazor, en Santiago, en Ferrol, en Ourense, Pontevedra e Vigo, en Celanova, e a Guardia, que estuvo en campo de terra. O resto era todo terra. pero xa non é só eu. As condicións de inverno Non empezas a xogar son Estaba dicindo, O campo, non San Esteban, que é de Vigo, que aquel verdad, sí. ha pasado o rego de agua. Claro, pero chegaba a terra aquí. Escoita, logo xe parece un cousa, pero Non se tocou unha cousiña que me interesa, que non debo de entrar moito nesto, porque tedes que opinar vos, pero estou pensando que hai xogadores máis ou menos parecidos, cas mismas ganas, casi idénticos, é porque un sale e outro non sale. O fútbol é difícil, acabamos de decir que é moi complexo. Eu acórdome cando xoguei, había un que saleu e outro que quedou, porque era fillo de non sei quen, e o outro non. O sea, mirar a onde chegamos en temas de fútbol. É difícil para un, en cambio o outro para outro non. Por qué? Por ese motivo. Porque un tuvo papá e outro non tuvo. ser papá tens que ter unhas condicións, senón non vas a... Pero estou dicindo que as mismas condicións, Sí. que as mismas cousas... o mellor é máis fácil chegar, pero hai un despois momento que tens que defender. tens que defender Para estar moitos anos Pero, bueno. non tal, tes que defender. Eu iso teño visto, por No, iso comento. Eu Teño visto. non. Pero despois meteste na dinámica, é unha vez que te metes na dinámica, ou eres moi malo, senón, se eres o que dirán un tío máis ou menos, despois manteste. O caso é entrar, digo, Bueno, tens que ter unhas condicións aí tens que ter igual de deporte, tens que ter unha boa actitud oye, Eu creo que xente empeña en salir. Bueno, claro, A actitud non é tan fácil, no, porque claro, pero a mente é o que falábamos antes, psicológicamente un deportista ten que estar moi preparado, senón principalmente de élite xa, non? Xa que xa estamos falando un pouco do que decía Víctor, que chegaron arriba, non? Estamos falando das categorías. Pero, que a veces non hai as mesmas posibilidades en un que en outro. bueno, eso é evidente. Entonces, Non, non, mira. un pouco Unha vida. un reflejo do resto da sociedade que pasa Depende do momento, as veces. as circunstancias personales Eu máis do que que rodean Sí, sí. facilitan ou ás veces poñen trabas. é verdade, eso é así. Bueno, tamén se dá no fútbol, seguro, sí. Bueno, tamén chegamos a outro momento que apareceu o pé, que eu tiña ganas de que aparecera. Estaban falando de fútbol e non aparecía o pé. Non sei que mucho unha frase que me quedou grabada sempre dun compañeiro que apreciaba moito e que creo que era un gran futbolista. E ele sempre me decía: o balón é redondo e non ten asas. Claro, non se pode transportar. Isto é que Levi tuvo nudos, xa. sí, pero seguramente. Pero claro, eso de que, ademais de todo o que apuntaba Manuti, de todos os factores, que teñas que desenvolver a actividade fundamentalmente co pé, 90% dos accesos, creo que é un grado de dificultad tamén a añadir, porque somos menos hábiles, ambos os seres humanos, co pé que ca má, de principio, pois xa. Bien, pois quedámonos ca complejidade, co difícil, e depois con todas esas habilidades que hai que ser no fútbol.
vou empezar por ti a decirche unha preguntita que me interesa. Que che diría o nombre de Alfonso Varela? Bueno, vai unir a outra pregunta. Que che diría o nombre de Alfonso Varela? Que recordo che quedou aquí de estar na estrada? De pasar justamente. Hai moitas cousas. Sí, Empeza por unha sola, non? a máis me colles Bueno, dime solo que che... un momento emotivo na miña vida e Ai, eso é difícil. bueno, primeiro que creo que Alfonso Varela era un home carismático, de personalidade, de liderazgo, diría eu, non? Que era capaz de aglutinar en torno a él moitas inercias de moita xente, porque eu recordo a todos aqueles directivos, bueno, sempre propoñendo, facendo, a persona ambiciosa de proxectos, son pouco recordo que eu teño. De todos os directivos se me van a escapar, pero empezo a nombrar Estas moitas. Fondevila, Gañete, Santichao, Alfonso Uzal, Por eso. Expósito, bueno, xente que ademais non sei, estaba día a día en todo momento, e que eu creo que Alfonso xunto con Víctor Lomba Bueno, e cando che aquí, pero bueno, eu creo que ti eras unha figura tamén importante aí, porque eu creo que a dirección de equipo era complicada aquí, como apuntaba Manuti, e foi un momento aí dun paso cando cheguei con Cuco Gómez, sí. me acordo ben, que teño un grato recordo. E do club, bueno, coa persona que máis falo últimamente é con Pepe e con Alfonso Uzal. E Alfonso sabe, porque o comentamos moitas veces, que eu aquí me sinto, non sei, casi como se fora meu primer equipo en cuanto a sentimiento. Non é porque Xa. me debo ao club un pouco onde me criei da miña cidade, e polo propio clube e o que rodeou o clube sempre, é dicir, xente que estaba ao redor que non participaba directamente e que a mí me fixo sentir sempre aquí moi acollido, non sei, solo podo decir que teño un gratísimo recordo. Perfecto. Bueno, pues a Boni recibeu unhas épocas preciosas. Nos momentos en que xogou ele, todo era casi ganar. Preferente perdemos 3 partidos, que ganar seguidos. Imagínate. Menos cando chegou un juvenil Recordo que salía monomarca, que éramos os menos goleados. Bueno, foi un bronce período de todos, sí. Desde las ligas... Sí, o Barça, claro. Sí, hostia. E archivar aí recordo. Os en juveniles que perdían por ser. ¿Cómo? En juveniles que perdían por ser. Bueno, sí, claro. Bueno, sí, Son as épocas, claro, tú ponías como eu. Non perdíamos sempre. Habrá outras épocas, desde logo aquela foi, para mí, a mellor. sí, bueno, esa época... Esa época foi maravillosa. Ojalá... Preciosa. Sí. Pois está. Esos foron 20 partidos sin perder e 10 sin que nos marcaran un gol. Ya, non sei se dá marca, pero eso No, é así. recordo que salida... Bueno, con que recordo, ou con que recordos, porque un só non podes ter, recordo que quedaría? Recordo moito, teño que vales ti, pero bueno, pues, sobre todo con ascensos. Lógico. Primeiro ascenso a preferente, Sí. que foi en San Paio. Que ese bueno, o segundo foi a terceira, sin un forrín. Eu teño que darme co primeiro. O primeiro. Sí, porque eu non foi... Pero sabes por qué? Sobre todo, no, porque primeiro porque eu xoguei en segunda regional, xoguei en primeira regional, viñe porque Exacto. na Saldea, perdón, no, tal, no. O sea, subir a preferente que era o Quintana. E despois un detalle, cando salimos da Forola. Sí. Pero do Manolo Cura, Sí. aí, a despedirnos, entramos no autobús, Sí. chegaba xente, os autobuses cheos, Foi unha movilización do pueblo. Ibades para xogar, sí. Íbamos para xogar. Estamos en la Forola, Espera, chegamos no autobús, Que fixedes unha bendición divina, que eso xa... Eso foi así, claro. E tiñemos 2 autobuses ali esperando, e a xente meténdose, e a xente esperando, houve que traer outro autobús. E para ir, pois, eso foi, bueno, pero creo que foi moita alegría, sabes por qué? Na miña impresión, por qué? Porque levábamos a tombos durante 11 anos Sí, a ver. en segunda e en primeira. vai. Entón, se reverse de repente así, Sí, foi terrible. foi terrible. Por eso nos parece que nos gustou máis eso
que a de terceira, Que esa foi que é a máis importante. Sí. No, bueno, pero seguramente ese sea o paso importante, definitivo, o impulso. A entrevista hai que dar a veces A primeira hai un... que ir paso a paso. Deixa-me recordar, Sí, claro, ya que por estamos supuesto. con recuerdos, Hombre, deixa-me recordar a unha persona que morreu fai 2 anos. Que xoguei con ele, xogou con nós, Manuel Porteiro. Arxidón. Sí, eso tamén nos recordos, coño, Sí, por supuesto. que Tuvo unha gran culpa moitísimo. de lo que acabamos de decir. Sí. 10 partidos sin marcarle un gol. Sí. O sea, son moitos puntos. Sí, sí. Evidentemente. Sí. Bueno, pues as ligas. Que che? Jososo, vamos a ver, Masillas nunha palabra, Non, unha palabra non. é moi difícil, ¿verdad? Porque é un tío tan especial e peculiar que é difícil nunha palabra, pero tuve suerte de xogar con varios porteiros que estudaron en primeira división, que foron porteiros durante, e eu creo que el foi o mellor porteiro que xoguei. Da súa maneira de ser, e eso di bastante, pero creo que como persona todavía máis. supera moito máis eso, que é a hostia. Eu non sei se foi o mellor porteiro da historia do Estradense, non podo valoralo porque, pero dos últimos Son 40 anos casi seguro, porque son os que eu vin desde rapaciño, e un tío ademais respetado e querido, tranquilo, nunca falaba, pero non necesitaba falar para ser respetado por todos os compañeiros. Cando decía algo, Eu diría incluso por rivais, porque eu recordo bueno. algunas desas persoas que, sabes, incluso rivais tiñan respeto, porque tiñan comportamento, creo que Sí. exemplar. Ejemplar de Viña de Viña, porque sí, Viña de Lugo, cando el aquí, Sí, sí, sí. xogou no Pontevedra, Vados, pero quédome, se me permitides un minuto, quédome de algo histórico. Partido Viveiro Estradense, penúltimo partido de Liga. Penúltimo partido de Liga. Último partido de Liga, Estradense-Orense. Si puntuábamos en Viveiro e ganábamos a Orense, clasificábamos para a Copa do Rei. non foi co Sindoniense. No, Sí. foi en Viveiro. Ese foi o que empatamos a 0. Eu creo que o último Empatamos a 0. Aquí na casa ganamos 0 ou 1-0. Ganamos 2-0 órdenes. Sí, foi Moita documentación. Pero o último partido. Último partido de Liga, 2-0 al órdenes. E el penúltimo, agora mismo. que fomos de excursión cas familias, bueno, eu e máis os directivos. Íbamos todos, Foi o primeiro que nos clasificamos para a Copa do Rei. Gracias a eso. Íbamos no noso campo na segunda parte. Fixemos cada estrategia terrible. Sí, Pero non digas eso, Rique. Podo decir, me acordo un día dicindo que do outro partido. perdón, podo dicilo porque fixemos cousas que son moi difíciles de facer para conseguir un 0-0. Hai que ser hai que ser Mourinho Sí, para facer eso. ou pouco me acordo. Pero primeiro expulsaron a min por doble amarilla. Faltaban 10 minutos e dixo a Cuco, aquí xóganse 2. En físico. Nunha falta, pum, botei unha Ahora non se pode. Ya tempada, Se pode hacer. Pois eso, Son fixeron cousas son cousas cousas que do pasaron. fútbol e que fai todo o mundo. Pasa que cando Solo tocando ao contrario, Joroba. joroba. Claro que sí. E que non salimos debaixo dos paus. Son cousas. Pero eles tampouco vían donde meter o gol, porque Marsillas facía así, ocupaba toda a portería. Non vían donde. Sí, é que eu tiña Bueno, unha anécdota desas que cando xogaba de central ou tal, e cando centrábamos, e para non ir, nunca te metías dentro da área. Nunca, porque colla todo decía, non me digas mi nombre, a ver se iban a pensar que non vou. Era, o sea, era Sí, eres tío moi, tiña un don, un man, Eu teño moitas diversías, moitas que dicir. Pero enviado ali, como era el, que non tal, é imposible que tal, sempre se acaba de ir, queda Marsillas, non? importante.
Pois, a mano ti voulle preguntar que como colleches o de ser mister? A ver, que sentiches neste momento? El lle tibache dixo, tens que ser mister. A ver. Bueno, ilusión, responsabilidade, quizás sexan as palabras máis que me pasaron pola cabeza. Bueno, é unha ilusión, ao fin e ao cabo, eu estive aquí toda a vida, que a curta carreira que tiña como entrenador che ofrece un puesto deste calibre, moita ilusión e moita responsabilidade. Ao fin e ao cabo, é o ano centenario, un ano que se vai recordar toda a vida. Estas fotos que estamos a sacar agora vanse a recordar en álbumes, porque é un ano moi especial. Quizáis 50-50 ilusión e responsabilidade. É urbano unha pregunta moi sencilla, pero fagocha porque os que nos van a ver máis tarde van a saber quen foi este home. O señor Emilio, que nos dixo. O señor Emilio. O noso pai Mario, para nós era, para mí, por lo menos era como un pai, tío. Unha persona encantadora, estaba ali, pero é como se non estuvera, jamás molestou un xogador, pedirte calquer cousa sempre estaba disponible, aparecíache cas toalliñas aquelas que tiñamos, que nos daban, que facía un frío ali nos vestuarios que tiñamos de agua fría, que nos duchábamos en agua fría, nos traía o cafeciño con coñac, con alcohol, e cando me daba aquel parecía que iba a reventar, tío, non probar o alcohol hasta case hasta que me casei. Joder, que vou dicir o seguinte, que unha persona para algunha vez non se deberíamos recordalo por o bo que foi e por o que traballou por o Estradense, porque unha persona que vivía na aldea, en Tabairós, non sabemos, eu non sei se viña en moto, se viña en bicicleta, se viña andando, falando con Víctor e me di que algunha vez o ten levado el no seu coche, porque era dos xogadores que xa tiña un mini cando fichou no Estradense. Era top. Era panadeiro, era, bueno, viña dunha familia de panadeiro. E o ten que recordou que o que eu levaba, non? Joder, señor Emilio, para nós, por menos para mí, foi como, non meu pai, pero Sí. unha persona encantadora. Entendido. Estamos vendo, Sí. Seguro que está. É que estaba ali no vestuario, porque o vestuario, non sei se os que son de la estrada recordados de Estradense, o vestuario claro, sí, que ainda fai pouco e os tiraron, non? Onde era a cantina? Que nunca había, non sabía, ele estaba ali, andaba. E vou contar unha cousa que nos tentábamos ali dentro, non? Facer isto. E a primeira vez que chegou o Fabril aquí, que viña un entrenador de Ferrol, e vimos cantar fora, tío. Nos quedamos alucinados. Cantaba fora ali diante, debaixo dos árboles, cando tiñamos ainda non había a tribuna, porque ganamos de 2-0, pero bueno. Pero les quentaron. Era a primeira vez, nos íbamos a Riazor, e xogábamos co Fabril e non nos víamos cantar fora, porque non, claro, Riazor cantabas dentro. Non sei se eles cantaban ou non nos enterábamos, pero aquí, claro, os vimos. E, joder. Podía decir unha cousa, porque eu tamén teño un cariño especial a xente que traballa con material dos futbolistas, que lle axuda, non? Toda a miña vida unha persona de Santiago que teño moito cariño, e aquí me gustaría, a raíz disso, recordar, porque eu teño tamén así un especial recordo positivo del do señor Piso, que, bueno, nos axudaba ali con material, que estaba sempre tal, e era unha persona parecida ao mellor, non? Porque sempre estaba ali calado, solo colaborando, e creo que esas cosas fan grande un club, porque paso a paso van dando impulsos, aglutinan xente. Quería recordarlo a raíz. Si é para comentar outra cousa, eu a primeira vez, que 18 anos, e a persona que estaba na cantina, que marcaba o campo e todo, era o pai de Manolito, no, o abuelo de Manolito Blanco. José María, sí. No, José Manuel, creo que era José María. O señor José María, creo que era María. Que era unha persona tamén que calquer cousa que necesitaras e estabas con él. Que vivía para eso. Depois tivemos outro que xa non foi tan, bueno, que non quero decir o nombre, pero ben, nese aspecto, o señor Emilio foi demasiado. Eu creo que o señor Piso igual, Sí, non. e tamén nos queda o señor, de Santiago. Eso non é outra Por historia. eso decía eu que hai unha persona aparte en todo isto, É que xa che vin na cara que o tema de... pero me pasou outro problema, e non sei, eu valoro moito esa xente.
moi importante. Valoro que me axuden a, bueno, Que esa xente fai grande o club. Esa xente son o club. exactamente, e ademais polo que estou indo aquí, hai algo que este clube creo que ten ou está conseguindo. A día de hoxe están traballando no clube co primeiro equipo, que por certo está facendo algo fantástico. Xente toda do clube. Manuti decía, pasei aquí toda a miña vida, Manolo Blanco, a Bicho, Nos, David, vos, Alfonso Zarzo detrás, sí, facendo, desfacendo. Quero decir, me dá a sensación de que este clube está como collendo unha identidade propia moi fuerte. Non xa a mellor hora, senón que vende moito atrás. Do que digo Urbano, e outras moitas xeracións seguramente que aportaron tamén moitísimo, non cabe dúda. Pero que me dá a impresión de que esa identidade, que eu creo que ademais ao final é a fortaleza dos clubes, porque despois pase o que pase, sempre hai a onde recurrir. Me dá a impresión de que, bueno, estou notando que probablemente este nese camiño. moi ben. Bueno, eu Non sei dixo, que quería decir, que deixa de decir algo, Sí, no, a verdade, desde fai moito tempo, esa sensación, o clube na nosa época, sobre todo ao final da época de Pepe, pasou, bueno, unha época moi mala, económicamente, pero iso fixo moi forte o clube. Saiu, bueno, que os resultados se están vendo agora. Más que nada, porque igual non hai tanta xente da estrada como desearíamos, pero que hai moito xogador que é da zona que xa xente o clube como se fora dele. Porque, bueno, leva moitos anos aquí, estas pequenas cousas se valoran moitísimo, porque van fora, e igual van a clubes que eles pensan que son máis grandes que o Estradense, e venden de volta moi rápido porque non teñen isto. Creo que é algo que hai que defender. non teño o cariño que nós tamén. Non é que non teña... Non sei, porque É que de sentirse arropado non é tan fácil. Cariño que non me dá, que son as fortalezas. A priva é que son unha das fortalezas dos clubes, non? Me dá a impresión, na miña opinión, vale? Eu creo que eses aspectos fortalecen. eu acordo de cando bicho tamén, unha vez que acabara de entrenar, acababa de xogar o partido o domingo, había xente de Tomiño, de Santiago, de Vigo, de Vedra, os da Estrada, e era raro o domingo que non quedáramos todos a tomar unha cerveza. Que por encima de ser de O grupo fais aí tamén. Claro, que acabamos e por encima de ser Acabas o partido, te vas para tu casa cada un. é sentirse que todo o de fora que se sinta como asado. É difícil. É de noia. Pero, o sea, non Estradense e esa época, te acordas de, joder, Luisito de Buqueixón, si podera estar todos os días aquí, Quedaba estaba todos os días. os xogadores, Eso, o importante é iso, non máis que seas da estrada ou de fora, sino sentirte integrado e eles de fora e que se sinten na estrada. e se van pois ainda peor, porque nos quedamos aquí, casámonos aquí, Claro, os de antes. Ese casouse aquí, tamén, Bueno, son casi veciño, pero non meres Garea casouse aquí, o sea, os xogadores que antes tamén, xa, quedaronse aquí, Paredes Seguramente casouse poder aquí, ir a outro lado e se estaba integrado aquí, por fora, claro, porque tamén hai xente da estrada que non se integra. No, de duda. Bueno, entonces seguimos un pouco, seguimos contigo, porque que che iría preguntar unha cousa que me interesa, e supoño que a xente tamén, que como foste xogador, entrenaches no Bertamiráns con Touriño, eu fui a ver vos varios partidos, En Compostela. bueno, pero entrenando non sei se iba a Compostela. Estaba así, non estaba desde o Santiago. Santiago, sí. Eu recordo sobre todo ese de Bertamiráns, porque como un Bertamiráns pode ter semejante equipo, enfrentarse a un Pontevedra e como pasou Pontevedra por ali e cada equipo que pasaba canutas. Que experiencia tes desa época? Moi boa tamén. Boa. Ti estás describindo que antes decía Manu que están vivindo eles agora algo bonito, claro. Estar en terceira división, estar aí arriba, un clube como este é importante. Nós estábamos nunha situación non igual que esta, porque o club non estaba consolidado como este, obviamente. Pero bueno, xogar en terceira división e facer unha temporada, eu creo que brillante,
e competir esos partidos contra os equipos. Teño unha experiencia, ou perdón, teño un recordo moi grato ademais pola xente que nos rodeaba e que estábamos ali. Éramos un grupo de xente traballando contra os deporteros, preparo físico Pablo, estivo aquí tamén, Javi, Lago, bueno, ben, moi positiva, moi bo recordo. Bueno, a Moni teño apuntado aquí que significa para ti practicar este deporte. É unha pregunta moi sencilla porque supoño que todo. Sí, pues, sí. No, sobre todo na túa casa. Sí. Non? Sobre todo aquí, chegando a Jorge Motonte, pues, o ser capitán un orgullo. Claro que é moi orgullo. E despois, coño, o que falábamos de sobre todo as amistades que colles, o do fútbol xa, o valor que tens, o valor do compañerismo, o valor da disciplina, todo eso. Pero as amistades é o máis importante, claro. Vou facer unha pregunta difícil que teña apuntada aquí a Rico. É que hai algo que disfrutarías facer e non fixeches no fútbol, non no traballo, nin nas mozas, no fútbol. É moi complicado. Xa lle dou patadas a todos, non lle quedou ninguna cuenta pendiente. Un armello, vale, sí. Sí, foron os que non me acordo de ningún. Foron os que máis me putearon, sobre todo de rapaz. Bueno. Non me acordo de ningún. Non me recordo. Que pasaría? Pero, Que pasaría? Probablemente non me lo pasei ben. O disfrutei. O sea, todo o que fixeches disfrutaches ben. Sí, E non fixeches nada negativo. Sí, hombre, negativos hai moitas cousas, porque, bueno, hai lesións, hai non meteduras de pata, pero, bueno, decisións que a veces dixo, espera toro pasado, Claro. Bueno, tampouco, probablemente as decisións que collí malas foron as mellores ao largo da vida, porque se houbera collido outras, non estaba preparado, fijo, para defendela. E non o sei, pero casi seguro que sí. Intuyo que sí. Entonces, hai que ser consciente. Pasa que cando non é tan fácil. Pero, bueno, en ese aspecto sempre me intentaron centrar un pouco na casa. Tiña un bo gestor. Non para sempre me daban para atrás, me daban para diante e facían ben. Pero non a parte do fútbol foi o que probablemente me educara para a vida, non sei, Vale. todo eso. Manu ti disfruta tanto de míster como xogador? Levo pouco tempo. Bueno, Non, a ver, Pepe me coñece máis, eu por filosofía de vida eu intento disfrutar o máximo. Como entrenador vou intentar disfrutar o máximo. Como xogador, e máis, cando viña un partido de canta máis tensión, eu máis disfrutaba e máis intentaba disfrutar a todo o mundo no vestiario, fora, despois do partido, sobre todo cando hai derrotas, acaba o partido, acabou, vamos para casa, vamos seguir disfrutando da vida curta, non hai de cousas que como entrenador, evidentemente hai como entrenador casi diríache que teño máis, igual é porque ainda estou empezando, máis manías, máis porque como que non o dou controlado del todo. Como xogador, ao fin e ao cabo, era, bueno, eu intentaba animar todo o mundo, intentar que todo o mundo estuvera ben e facer o meu traballo. Como entrenador, claro, hai máis cousas das que me teño que encargar. Entonces, pola semana, sí que é certo que non disfrutas tanto, pero a verdade eu aí dentro dunha hora métome para dentro e intento ser como un deles, me meto aí, fago as bromas con eles, intento estar dentro dese vínculo familiar que é o vestuario. Ten que ser. Pero bueno, esa pregunta faime ao final da tempada. Unha resposta. Ahora mismo acordeime de unha frase famosa co que estás dicindo ti, que é Simeone, que decía que o xogador mira por si, pero eu teño que mirar por todo. Son Carlos. Sí. Que o viñes dicindo ti ahora. Que é responsable de todo. Exacto. Bueno, Urbano xogou varios. Mira, é o equipo que leva. Bueno, ahora outra pregunta moi difícil.
para Levi, a ver si me respondes esta pregunta, Levi. Mira, se Encontraches algo que non sabías no fútbol, eu non me refero á vida diaria. Encontraches algo no fútbol que ti non sabías. genérico que non che... Vamos a ver, por todos os equipos que ti pasaches, Sí. habría cousas en común a montóns. Algo que ti te esperarías e non a encontraches, algo. Non che sale nada. Non me sale nada especial pero unha sensación de que buscaba algo Sí. non o topaba. Ou se non a buscabas, Que apareceu. que apareceu, sí, apareceu algo que ti non... Que os clubes dan moito, é dicir, os vestuarios, decíamos antes, que son tantos participantes, tantos compañeiros, e entón, creo que a mí un fútbol, sobre todo, antes de preguntar a Manu, te decía de disfrutar como entrenador ou de ver cosas. Para mí un fútbol solo disfrutei a tope xogar. Iso unha sensación que teño, e o que me deu de algo diferente que igual non atopas no resto da vida ou pode atopar outras persoas en outros ámbitos, esa especie de comunidade que rodea o fútbol, non? De compañeiros, excompañeiros, rivais que conoces, que atopas. Non sei se me explico ben, pero bueno, unha sensación que teño de un gran grupo de xente, non? Non só no equipo que estás no momento, non? Senón que pasan os anos e é como que me sinto perteneciente a unha comunidade moi grande de futbolistas e futbolistas, non sei se con isto me explico. Bueno, encontraches algo. Sí, por eso decía que isto era o que máis ao mellor Incluso con unha persona que non contabas, encontráchela nese camiño. seguramente moitas. Seguramente moitas. Pasábame máis En ese camiño encontrei moitas persoas que van a ser inolvidables, claro, e que me sorprenderon na miña vida e me deixaron enseñanzas, me deixaron vivencias, Eso é. e que eu creo que me fixeron mellor do que podía ser eu ou do que era, seguro. Pois para que vexas o que fai o fútbol. Sí. Incluso mellor do que un é. Sí, eu creo que eso lle pasa, creo que ademais a moita xente, non? A moito practicante, non? Porque somos tantos amistades que consigo. somos tantos que che van aportando moitas cousas distintas, moitas cousas E o que importante é que vas por aí. que ao final quedan moitos Por o fútbol. amigos, diría. Sí, non? sí. Que, Con calma. Home, fico tamén consigo, Hoxe está difícil, sí, estaste Estoume pasando un pouco, fun escollendo porque era xente moi forte que había aquí. Entonces, vou a preguntarlle a Boni tamén unha preguntiña así, bueno, que é o máis difícil de ser futbolista para ti? O máis difícil. O máis difícil para ti de ser futbolista? Hombre, bueno, cara, creo. Sí. Para mí é perder. Sí, perder os partidos é ser o peor. Ese Milanos, despois acabas, eu chegaba a casa, chegas a casa. Xa me imagino. Terrible. As lesións tamén son ferradas. Perdón un momento. Si ti chegabas así, imagínate como chega un entrenador. No, será. Porque eu vivín as dúas cousas. Sí. Pero non é fácil. E despois hai o detalle tamén de botar toda a semana aí entrenando. Un cabrón, a veces que entrenamos. Bueno, a mí gustaba entrenar, particularmente. Sí. Que chegas ao partido que chegan malas cosas, claro, que xa. Sí. E parece que a xente de fora pensa que Esperes. sí. O que chegamos. É o máis buscado é sí, macho. Chega un cabrón a casa, unha potencia. Porque esa xente non é responsable de que ti estuveches toda a semana traballando Bíbelo. e ainda por encima E o mellor, non sei. pola semana voabas, estaba, hostia, que filima, chegaba o domingo, empeza a ser pedano con el domingo, Bueno, como anécdota vou decir unha cousa de Boni que me escapou dun entrenamiento unha vez. Non se acorda. Non me acordo. Pero acordo meu, empezaron a caer relámpagos no campo da Valluca e non me fixo nin caso. No. Escapou xa para dentro. Que é un relámpago Quedamos no todos. transformador que hai aí, non? Entón, non, isto non pasa nada. Quedamos todos menos xel. Igual tiña tacos de Marchín. Sempre que había.
Você pode, capitán da nave non pode ir ao tacho. Non se escapou. Eu marcho. Nin caso. Que un rayo dime que va con Dios. Nós tuvimos un día xogando un partido de fútbol, sí, máis de un, na estrada ademais. Cando viña a Milagrosa que me pasaba. Bueno, este é moi fácil para Rico porque o fútbol douche, bueno, sufrimentos, porque hai que sufrir no fútbol, pero tamén se ocorre moi boas. Sí. Supoño que moitísimo, mas xogo me Máis- antes, aquí. máis si valora despois do tempo máis o sea, a lesión pero é unha cousa máis do fútbol e lle pode pasar a calquera e as derrotas e todo, pero é unha cousa que hai que é asimilable no fútbol, o sea, no fútbol e no deporte, vamos. Se non asimilas, pois non tal, no. A mí solo cas amistades que fixen no fútbol, que creo que son o 90% das que teño, a saquei do deporte. Pois é a riqueza nosa. E o que me enseñou para a vida do día a día. Eu creo que o deporte foi a educación máis básica, esencial e completa que me dou para a vida. Con eso, creo que é eso. Pois estamos acabando, Manuti. Vamos a ver, preguntarse só como ves o equipo a longo plazo, non me digas a mañán nin a semana que ven. Dime a longo plazo, como ves? Ideas. Xo ben, Eso. evidente, intentaremos que se cumpla. Pero bueno, a realidade é que sabemos onde estamos, sabemos a historia do clube, sabemos a dificultade que hai, pero bueno, un reto. Bien. Vale. E ahora mismo, que te ilusiona? Ahora mismo, Que é o que máis te ilusiona ahora mismo? A nivel futbolístico, Sí, sí, claro, falando de fútbol solo. que a xente este contenta. Bueno. Perfecto. E a última pregunta para ti, que é moi complicada. Non se diría dicir, pero... Pois teño de comentar. Que comerías? Comerías? Poñémoslo un día... Si me enamorado del día. E bien ser un gran xogador. Oye, é unha pregunta. Eu máis da plantilla. Eso sei, me quedo Bueno, digo eu porque un pouco para picar que quieras sport. Unha gran virtud Sí, que a veces para como xogador, para o ego propio é un pequeno defecto, pero é unha grandísima virtude, que sai do banquillo de maneira increíble. Claro. E hai poucos xogadores que sepan sair dun banquillo a competir 100% e estar preparados. Pero hai xente, a tiña Gorka, no, aquí nadie coincide con Gorka. Que era- pero sigues. Era super importante, él sabía o seu rol, él entraba media hora e era balón a Gorka. Porque sabía, cando xogaba de inicio, non, caso de Elías, pero cando xogaba de inicio non lle pasaba tanto. El non tiña esa repercusión no xogo porque era moi rápido, tiña un pa un, e demais. Elías, cando os partidos se abren, el Sí, tan sí. claro xogando. estamos vendo. Ten esa zancada, ten ese cambio de ritmo, creo que claro, é diferencial. Entonces, claro, eso que é unha gran virtude a nivel particular non lle perxudica porque ao final é unha gran virtude. Pero Pero é un gran valor que tes aí. Sí, para. Sabes que me dá a mí esta pregunta porque levo ben con el, non, levo ben con todos, Pero esta pregunta porque parece o rapaz máis polivalente que tens no equipo. O sea, eu creo que xoga de defensa. tamén ten Ander, evidentemente Ander, bueno, pues está xogando máis, pero son unha virtude, eso ao final hai moitos entrenadores que se fixan moito neses xogadores. Bueno, eu quería pillar un pouco, No, perfectamente, non ten problema. Que pasa? Ti, que fuches entrenador, cando pensas no partido, claro, es que hai veces que tamén me está pasando ahora con Fuentes, que está nun momento moi bo, e non está xogando de inicio, pero xa na última media hora hai que pular. Sí, sí. Hai que botar. E claro, el evidentemente quere xogar titular, quere ser, pero bueno, é a xestión do grupo, pero eu creo que tamén o xogador percibe, como pasaba o tema de Gorka, porque eu nunca vi un xogador tan diferencial e que el sabía que era
El non xogaba e todo o mundo no vestiario sabíamos que era Moi importantísimo. difícil. Era importantísimo. Isto é Bueno, eu creo que o ego do futbolista tamén se cheas con esas cousas, porque ao fin e ao cabo el sabe que é moi importante. El sabe, vou entrar e aquí o balón vai pasar por min e eu vou ser diferencial no equipo. Sí, sí. Pero bueno, Bueno, terminamos con Urbano López. Que é importante. Que bueno. Da Urbano apuntei aquí de 3 cousas, pero podes me dicir 5 ou 2, as que saben. Que 3 cousas aprecias máis nunha persona que sexa futbolista? Xa que fostes míster, que apreciarías máis? Hombre, a nivel técnico ou a nivel personal? Personal, Como persona. como persona que... Técnico sempre todo. Claro. No, digo técnico co xogador, Sí. técnico a nivel personal de xogador, non? Sí, sí. Non De técnico. xogador, de xogador. Hombre, ante todo, eu penso que a actitud, o respeto, o compromiso, e despois, non sei, que se adapten moi ben ao grupo, pero ante todo o respeto e a actitud, para mí é fundamental. Sí. O que todos pensamos. Aparte de, pues, tens que ter unha solución, non? Tens que ter unhas condicións innatas, pero bueno, eso xa, Sí. porque é o que decía, o que acaba de decir Manuti, non? Si ti tes un xogador que ti sabes que non podes poñer ao principio porque non é a necesidade do equipo, o necesitas para esa última media hora, e o xogador non se che adapta a eso, pois é un xogador que igual para ti non che vale, non? Eso tamén é importante. Pero, ante todo, o respeto aos compañeros e ao cuerpo técnico, a directiva e todo o demais. Pois a actitud e o comportamento é valores fundamentales para mí. Sí. Aparte de outras cousas. entrelazando o que dixo Pepe antes, eu no meu traballo son gestor de equipos, é unha pasada. Ficando entrevistas a alguén que ven do mundo do fútbol, o que iso bueno. Para min isto va máis para os pais e demais, que é unha educación máis, pero é moi importante. Un xogador que xogou a un pouco de nivel, nótase no compromiso, traballo en equipo, traballo por obxectivos, se nota en todo. É unha educación máis. Non vai aí vai a facer deporte, a ver se adelgaza, a ver se está ben. Que eso tamén, físicamente. Pero que ten moitísimas máis cousas. Un vestiario é o inicio da vida laboral dun. Esta xente que ten 19 anos, unha aprendizaxe é esa. É estar nun vestiario, é saber que un está por encima miña, é loitar para ganarlle, intentar ganarlle o posto, pero un así respetalo, un así ser compañeiro. Sí. E eso nunha empresa Disciplina, é o que quere. E a responsabilidade, pregunto Cheo, se o notas tamén, túa individual e con respecto ao colectivo. Quero decir, esa responsabilidade que tens que ter do que vas a facer, de como te vas a comportar, non? Porque eso creo que tamén, bueno, a mí personalmente tamén me mudou o fútbol, non? Aunque empece individual Sí, para poñelo ao servicio Para min, Claro, él de decía todo eso, colectivo. de ser con responsabilidade. a nivel é importante. A xente que faga deporte colectivo é importantísimo, porque non a xente enfoca, os pais dos nenos que están entrenando enfocan moito, vai e fai deporte tal, pero é moi importante. Se ten unha educación deportiva boa, vai ter unha educación deportiva laboral, unha educación laboral moi boa. Igual de xisto. É que o deporte, o dos pais, eu prefiero non falar dese tema. Eu aí opino como Urbano, Prefiero non falar. Bueno, A pois nivel, xa estamos falando de nenos, non? De tal, non? Pero ti sabes que cada elemento, cada persona é un entrenador. E o meu fillo é o mellor, e o outro xoga non é bo. Non sei. Bueno, pero é o que hai, en todos os lados, así. Pois, acabamos o mismo que da vez anterior, falando dos valores do fútbol. Fíjate, na anterior mesa coloquio pasou do mesmo, Significativo. significativo. Eu creo que hoxe aprendemos un pouquiño máis de fútbol, simplemente que as respostas vosas, ou polo menos eu algo máis aprendín. Só me queda agradecervos o sacrificio de vir aquí, bueno, pois a mellor viñechedes con ganas tamén por vernos, pero sobre todo dicirlo ao estradense que ainda seguides aquí, que ainda non
Imos obligar Es un ejercicio gustoso porque sabes que cuando vengo aquí me siento muy bien. Bueno, Y si necesitan algún refuerzo, estamos perfectos. Bueno, en fin, a cadera no está aún. A ver, está yo hacer prueba ahí. Pero no creo. Falta de pruebas veteranos. Bueno, si eres capaz esos 10 minutos aceptas su rol igual. moi ben, pois gracias a todos. En nome da directiva e miña, Gracias. espero saber si domingo disfrutamos aí como locos. Veremos. Esperamos ganar. Así, seguro, sale. Está dinámica, está dinámica. Sí.